Moi ben, pois boas tardes a todas, moitas grazas por vir. Eu son Paula de Hábitat e hoxe temos aquí preparado un pequeno coloquio para conmemorar o Día da Muller e a Nena na Ciencia, que foi a semana pasada, e todos os días. O que pasa é que queríamos crear un espazo aquí para un espazo seguro para falar de todas as cousas que nos preocupan en torno a isto. Antes de empezar, gustaríame dicir así como algún dato de que a importancia que ten que demos visibilidade ás mulleres na ciencia. Hoxe temos a sorte de ter aquí a tres científicas que son de aquí, galegas da Coruña, aínda que os datos din que a cousa vai mellorando, solamente unha de cada tres persoas é unha muller. Entón, co fin de seguir dándolle visibilidade, é moi importante crear estes espazos para que a ciencia pois sexa inclusiva, diversa, interdisciplinar, todos os adxectivos positivos que vos imaxinedes. E bueno, vou dar paso ás miñas compañeiras, vounas presentar. Faime bastante ilusión porque son compañeiras e novas conocidas. Así que á miña esquerda teño a María José Servia, á súa esquerda está a miña amiga Yaiza e á súa esquerda Vanessa. Vounas presentar, vou resumir, porque moito texto, todas teñen unha carreira moi longa, entón vou intentar resumir dándolles o crédito que merecen. Por certo, hoxe ía estar tamén unha compañeira que se chama Sabela, por se esperabades vela, no último momento tivo que cancelar. Entón, para que saibades que estamos unha menos. Vale, entón, María. María é doutora en Zooloxía pola Universidade de Santiago de Compostela, realizou estadías de investigación en Bélxica, Canadá e Francia, traballando en centros que agora mesmo están integrados no INRAE. Dende 2008 é profesora de Zooloxía na nosa facultade de aquí da Coruña e imparte clase no grau de Bioloxía e tamén no máster de Biodiversidade Terrestre. E agora mesmo, dende que empezou a súa investigación, céntrase na bioloxía e ecoloxía de insectos, na xestión de especies exóticas invasoras e en proxectos de innovación educativa centrados nos APS. Despois, Yaiza é bióloga especializada na xestión e conservación da biodiversidade, traballou en varios proxectos relacionados coa xestión das especies exóticas invasoras e no deseño de infraestructuras verdes e o seguimento de polinizadores. Actualmente está a traballar na súa tese de doutoramento sobre a xestión e mitigación dos impactos da vespa velutina, a avispa asiática. E por último, pero non menos importante, Vanessa, tamén doutora en Bioloxía, profesora aquí tamén na Universidade da Coruña, traballa no grupo de investigación de toxicoloxía xenética do CICA. O seu traballo céntrase no estudo dos efectos da exposición a diferentes axentes na saúde e no desenvolvemento de biomarcadores para avaliar eses efectos co obxectivo de previr ou atrasar todas as patoloxías que poida haber asociadas. E nos últimos anos estáse centrando en caracterizar posibles efectos prexudiciais dos nanomateriais como novos contaminantes emerxentes. Como vos dicía, moitas cousas que fan estas tres mulleres que temos aquí. Entón, a miña idea para a tarde de hoxe era que faláramos entre todas. Entón, eu vou ir facendo preguntas para que elas contesten, pero se en algún momento vos animades a participar na conversación, isto é unha conversa. Podedes levantar a man e intervir. E imos intentar tratar catro apartados que me parecen importantes para tocar todos os palos que están relacionados coa muller na ciencia. Entón, para empezar, nesta parte gustaríame que contestarades as tres, se podedes, de como xurdiu para vos a bioloxía, a ciencia, metervos na ciencia. Tiñades algunha referente cando erades pequenas? Tivéchedes ao longo dos vosos estudos? E que foi o que marcou para vos, cal foi o punto de inflexión para decidir, vale, voume dedicar a isto, vou seguir este camiño? Empezades as que queirades. Bueno,. Primero, gracias por invitarme. A ver, yo referentes cuando era niña no tuve. Sí tuve, o sea, referentes en ciencia, corrijo. Tuve muchas referentes femeninas, pero en ciencia, en mi casa no había nadie que se dedicara a la ciencia. Y de hecho no sé de dónde me viene la vocación, porque tengo una vocación desde que era muy pequeña y lo tenía como muy claro. Desde yo creo que 8 o 9 años lo tuve clarísimo, antes de que siquiera supiera lo que era la biología, porque no se daba como tal, eran ciencias sociales, ciencias naturales. Pero la verdad es que tengo una vocación desde muy niña, no sé de dónde viene. Sí que tengo mujeres obviamente muy fuertes y muy inteligentes en mi familia y trabajadoras, pero de ciencia no. Luego, a medida que iba avanzando en la carrera, sí que, por supuesto, tuve alguna referente y demás. No me acuerdo que alguna otra. Cal foi o voso punto de inflexión para dicir? Vale, eso, la vocación la tenía muy clara. Y lo que me ayudó a decidirme era que cuanto más avanzaba en esa línea, como que más segura y más afianzada estaba con que ese era el camino. Qué O sea, bien. era como que lo tenía muy claro. Entonces, al principio era, bueno, a mí esto me gusta, siempre me gustó entender el porqué de las cosas, entonces la biología te permite también el saber, bueno, pues por qué ocurre esto, pues por qué, yo qué sé, el cielo es azul, o por qué las plantas son verdes, o por qué... Y cuantos más pasos daba en esa dirección, pues más segura estaba. Y luego la primera vez que pisé un laboratorio era, pues, de aquí no me mueven. O sea, yo lo tengo clarísimo. Entonces, esa fue un poco mi historia. Qué guai. María. Vale, pois eu a verdade é que non, ou sexa, así como referente, o sea, creo que nunca de pequena, se me preguntabas, era como calquera cosa podía decir, non? Creo que empecé como a valorar a posibilidade de bioloxía no instituto, e para mí o meu referente foi a miña profesora de bioloxía do instituto. Esta era a expectativa, no? Que fixo bastante, no? Supo como transmitir non só os coñecimentos, sino tamén como a paixón, no? Eu penso que nace un pouquiño de aí todo isto, no? E sí, penso que foi o primeiro referente, no? Despois ao longo da vida, pois, vas coñecendo como outros e tal, e vanse ampliando un pouco os horizontes, no? Pero de entrada penso que foi ese. E despois, en canto ao punto de inflexión, jo, eu non, o sea, eu creo que nunca tuve, o sea, que creo que os puntos de inflexión son constantes, todo o tempo estuve nun punto de inflexión, igual é polo corta que é a miña carreira tamén, é como, pois, tes un punto de inflexión cando rematas a carreira, cando rematas o instituto, outro cando rematas a carreira, outro cando rematas o mestrado, e agora, pois, ven outro, non? Porque rematas a tese e ven outro. Entón, como son puntos de inflexión constante, e para mí creo que non é como, o non foi, ou non o vivín así, non? De unha decisión de, pois entro na carreira xa, sabendo que quero dedicarme á investigación ou quedarme no mundo académico, como penso que foi como todo moito máis fluido. De feito, sempre contamos nos que eu a primeira vez que estiven con María, o primeiro que dixen foi que non quería facer unha tese doutoral, e aquí estou. Entón, como, son como pequenas decisións que vas tomando, que van surdindo, que van trazando un pouco, ou polo menos no meu caso, no? Que foi como, bueno, pues vas pouco a pouco facendo aí un camiño que si eu miro para atrás é como a Yaiza de 2013, o sea, non se recoñecería agora mesmo, non? Como, pois ben, pero non foi algo como decisivo, non tiña este rollo de quero quedarme no laboratorio, como, bueno, pois imos vendo, a ver como vai a cousa. Ben. Si, vai ben. Ben, ben. Douche o meu. Bueno, no meu caso, pásome un pouco o mismo, non é que tuvera referentes aos que lle poda poñer un nome, pero sí teño claro que haber feito bioloxía deriva de dous factores fundamentales. Unha, vivir no medio rural, que é unha ventaxa moi grande, é dicir, de repente gústache explorar, gústache coñecer o que hai ao redor, e, bueno, pois esta é unha parte máis sentimental, máis anecdótica, pero sí que é certo que de pequeniña sempre lle levaba flores ás profesoras. Bueno, por que as profesoras? Pois, evidentemente, pois, naquel momento, nos colexios, pois a figura das profesoras eran máis as que levaban, digamos, as que tiñan un rol pois un pouco máis maternal, máis achegados aos alumnos, pero é certo que eu recordo con especial cariño unha profesora que valoraba moito as flores que eu levaba. E digo isto porque eu non levaba flores, eu non levaba un ramo de flores comprado ou flores do xardín, no, eu collía ervas. É dicir, eu collía ervas que a mí me gustaba e leváballas á profesora. Tiña unha veciña que sempre me decía: "A ninguén lle gustan esas flores". Pero eu levábaas. É certo que si levas ervas, enseguida se poñen mustias, enseguida, pero esta persona sempre as apreciou. E eu reconozo que esa parte de explorar e demais, probablemente, e ese apoio, que non era un apoio como tal para ser bióloga, pero sí que é certo que o feito de que alguén apreciase eso que a mí me gustaba tanto, probablemente derivou en que eu pois tuvese un pouso agradable que me fixera pensar, bueno, pois igual isto é de interese. Esa, digamos que é a parte sentimental. Despois está a parte de como acabas en investigación. Pois no meu caso foi pois empezar a colaborar en departamentos. Xa cando estaba na carreira, empezar a colaborar en departamentos e ver que de repente te podes plantear preguntas, podes investigar sobre cousas que dis, boa, e eu podo mellor decir algo sobre isto. E entonces ese feito de poder plantexar preguntas e poder responder algunha delas, aínda que ahora velas e dis, buah, que naif, nunca, o sea, somos capaces de responder a moi poucas preguntas con seguridade. Pero sí que é certo que probablemente o punto de inflexión foi empezar a colaborar neses departamentos. Pois vou contar eu a miña, xa que estamos. Eu, por exemplo, non tiven referentes cando era pequena, estaba no instituto e botei moitísimo de menos poder estar nun ambiente máis rural para poder eu ver o que me gustaba, porque eu sabía que tiña curiosidade polas cousas, pero vivindo nunha cidade non tiña a posibilidade de exploralo. As miñas profes de bioloxía recórdoas con moito cariño, pero sobre todo a que me satisfacía un pouquiño esa cousa que tiña eu no fondo da mente era a profesora de ciencias ambientais, de ciencias, unha asignatura que agora xa non existe porque será, van quitando todo de medio ambiente, de todas as axudas e dos currículums docentes, que era como CTA, Ciencias da Terra e do Medio Ambiente. Foi ela a que me deixou ver un pouquiño por onde quería ir. Entón, claro, cando chegou a selectividade e tiña que tomar unha decisión, eu dixen: pois a verdade é que o único que me gusta é bioloxía, así que vou ir para aí. Metín outras opcións moi aleatorias como inglés e filosofía, por se non entraba en bioloxía, pero conseguino. E unha vez dentro, estaba máis perdida que un pez. E foi ao longo dos anos que empecei a dicir, vale, este vai ser o meu camiño e por onde quero ir. Sobre todo hacia o final da carreira, que é cando máis estás orientada, tocas temas un pouquiño máis específicos, a etoloxía, e todo o tema da biodiversidade gustábame moito, e fun por aí, e seguín. Metíme no mestrado de biodiversidade e cheguei ata aquí. Foi todo como un camiño así de decisións pequenas, como di Yaiza, de puntos de inflexión pequenos, pero que me trouxeron ata aquí e estou contenta. Non sei se me vou quedar, quero, en hábitat sí, pero se me vou quedar quieta, porque penso que vou seguir como explorando vías e demais, pero foi todo así un proceso máis longo e dáme moita pena non ter tido máis, sobre todo cando era nena, máis influencias que me animaran a seguir, porque é algo que vexo moito nos coles, na asignatura de bioloxía, que pouco se fomenta a curiosidade e ese espírito de explorar. Non teñen case curiosidade, os que teñen unha pouquiña, e curiosamente sempre son rapazas, os grupos que teñen como de bueno, paréceme un pouco así elitista, porque fan grupos pequeniños para as rapazas e rapaces que teñen máis nota, deixando os outros de lado que igual por aí sí que consiguen curiosear, e elas teñen un pouquiño de curiosidade, pero é moi difícil, super difícil chegar a a eles e a elas. E cando fas as actividades, nós cando facemos actividades aquí, é complicado tamén que máis de dous dun grupo de 40 adolescentes che estén atendendo ben. Entón, é como que penso que é algo que se arrastra dende moi atrás e que igual vai dificultando que vayan dende aí, en xeral, nenas e nenos. Pero bueno, é así. Estades, xa me contestachedes un pouco, pero falando coa vosa nena interior, estades contentas con ata onde chegáchedes? Esperábades isto? É unha pregunta así un pouco filosófica. Pensade que eu iba a ir por filosofía na selectividade, así que... Por Mateo, oye, pero non, pois tamén, tengo que pensar. Sí, o sea, supoño que sí, non? Porque ao final é como claro, eu penso que a día de hoxe son unha muller moi distinta á nena que fun, entón é como... Pero penso que sí, o sea, só o feito de ter rematado a carreira para mí xa é como, bueno, xa está, non? É como que teño xente que acompañoume neste proceso é como, pois xa está, todo o que conseguín de aí en adiante é como, pois maravilloso, non? Entón é como, sí, non sei se ahora o que ela esperaba, non? Se lle preguntas aí hai 5 anos, igual é como, que fas? Pero, o sea, sí, dende logo eu como adulta estou bastante ben, entón como, pois supoño que ela tamén estará ben. Non? Bueno, eu teño que decir que sí. O sea, eu teño que decir que por suerte eu vou contenta a traballar. É dicir, ás veces é moi difícil abstraerse de pois eso, de convocatorias, informes, temas administrativos, etcétera, pero compensa. É dicir, entonces eu creo que ca idade que teño chegar hasta aquí indo contento a traballar, creo que sí. E sobre todo eso, claro, satisfáceme moito, efectivamente, estar traballando en algo que de pequeniña era o que me gustaba facer, que de pequena era o que me gustaba explorar, coñecer, etcétera. Así que eu, sí, con respecto á miña infancia, eu sí estou satisfeita. Vanessa, tes moito tempo a pensar. Dios mío, estoy organizando ideas. A ver, sí, o sea, mi niña interior está muy contenta y muy satisfecha. O sea, yo creo, sinceramente, que ella no contaba llegar a donde he llegado. O sea, lo digo de verdad. Porque yo, o sea, a ver, es lo que os decía, nadie en mi casa se dedicaba a la ciencia. Entonces era como un sentimiento que tiraba por mí de tú sigue por aquí, tú sigue por aquí. Pero un poco a veces a ciegas, ¿no? De, bueno, a ver a dónde lleva. Y cuando llegué a la carrera, de hecho estuve fuera antes de empezar la tesis, estuve trabajando en otra cosa y yo decía, esto no es lo mío, yo tengo que volver a la ciencia. Pero era como yo sola, entonces venga, tira, pues vuelve pa ahí. Entonces fui andando y siguiendo, luego sí que me ayudó más gente y demás, pero de verdad que cuando empecé no pensé que yo acabaría de ahora, donde estoy ahora, o sea, profesora de universidad, llevando mi investigación, es que, ni de broma, yo solo quería un huequito allí en el laboratorio y que me dejaran cacharrear y ya está. Y sí, estoy muy contenta y muy satisfecha porque además luego hablaremos de más temas, supongo, y demás, de lo difícil que es la ciencia en España y todas estas cosas. Entonces, cuando empiezas y sabes dónde te has metido y lo difícil que es, muchas veces dices, buf, no llegas ni de broma. O sea, no llegas a estabilizarte ni de broma. Pero luego ves que vas avanzando y es como, uf, aquí estamos y aquí seguimos. Así que sí, estoy contenta. Marcando camiño. Bueno, sí, haciéndolo. Claro. No sé si marcando, bueno, haciéndolo. Facedes a liña a seguir para as que van detrás. Así que eso do que estamos falando hoxe. Entón, agora imos falar un pouco desas dificultades que vos puidechedes atopar ao longo de todo este camiño. Entón, eu quería facer unha pregunta primeiro, porque claro, agora non estou nas aulas. Cal é a proporción de rapaces e rapazas nas aulas agora? Hai paridade? Porque cando eu entrei éramos máis rapazas. Creo que sigue sendo así. Non sabería, non teño unhas, non teño aquí os datos, pero siguen sendo máis. A ver, en la Facultad de Ciencias hay 3 grados ahora mismo, uno empezó hace poco, o sea, estaba Química, Biología, Química, Biología, y ahora empezó en 2021, creo que fue, el grado de nanotecnología y nanociencia. En biología seguro son mayoritariamente mujeres, en química yo creo que también, pero no tanta diferencia. Lo curioso es que nanociencia y nanotecnología son mayoritariamente hombres. Sí. Claro, lleva tecnología. Lleva tecnología. De hecho, es curioso porque yo vengo de biología, pero trabajo con nanomateriales. Y desde que estoy en el mundo nanotecnología, de repente soy minoría, cuando sigo siendo la misma y doy las mismas clases, pero de repente, como lleva tecnología detrás, como ya dice, sí que son más. É que é super curioso porque, claro, aquí estámonos centrando moito na bioloxía, pero cando falamos de mulleres na ciencia, falamos de mulleres en STEM, en ciencia, tecnoloxía, matemáticas, etcétera. Mirando así datos, estes datos están recollidos no, bueno, o Ministerio fai un resumo todos os anos, ou cada certo tempo, de valorando, vendo cantas mulleres hai en cada unha destas carreiras. E cando leva a palabra tecnoloxía ou ingeniería, son case todo homes. Prácticamente todo. Eu recordo que nós nas aulas éramos prácticamente todas mulleres e das docentes, bueno, docentes homes e mulleres, eu creo, claro, na maioría dos que me deron a min clase, que eran case todo, case mulleres. Igual hai máis paridade, pero Casi todo mulleres. Sí, no? No tanto. No, eh. Bueno, igual é... Pásalle o micro para que se lle escoite. Ah, perdón, perdón. Igual é que eu recordo máis as mulleres. Claro. Pode ser. Hai un sesgo clarísimo, Sí, non, sí. O sea, Sí, como moito será paritario. Pero Sí. Uf, e igual estamos dicindo moito paritario. Sí. Sí, bueno, pode ser, eh? É que as miñas preguntas iban por aí. Porque claro, en bioloxía concretamente empezamos moitas nas aulas, pero cantas chegan ao final? Porque é certo que moitas veces cando hai que poñer a unha persona que lidere un proxecto, un grupo de investigación, pois pasa o que pasa. Entón, igual nese sentido non está tan equilibrado. Non o sei, aquí habería que... Claro, a nosa facultade é facultade de Ciencias entonces como hai varias titulacións, etcétera, é certo que xeneralizar a min resúltame complicado, quero dicir, eu son capaz de ver o que pode pasar na miña área, perdón, no meu entorno máis cercano, pero falar en xeral non sabería dicilo. Non sei se, Vanessa, se ti tes Ten datos. Non sei si datos, pero Bueno, pero A ver, hay dos problemáticas. Efectivamente, las ramas más biosanitarias o incluso ambientales están desde el, voy a decir niveles más bajos, pero no niveles, entenderme. Desde los primeros escalones de la carrera hay mayoría femenina y es verdad que a medida que avanzas en esa carrera, que ya digo que es larga, súper competitiva y muy, muy difícil, van cayendo en proporción muchas más mujeres que hombres. Entonces, a los puestos de responsabilidad, por decir así, jefes de grupo, jefes de departamento y jefes de proyectos y demás, suelen ser más hombres que mujeres. Las carreras técnicas, como decías, es que ya empieza un porcentaje de mujeres bajísimo. Y por lo que me ha dicho una compañera de informática, que también está, bueno, metida en estas cosas, dice que es preocupante porque aún es menos. O sea, desde los institutos ya cada vez llega menos, incluso menos niñas a las carreras técnicas, lo cual es un problema bastante grave porque en las carreras técnicas, como en todas, se necesita visión femenina. Entonces, su problemática quizá es otra, ¿no? Ya se encuentran con un entorno masculino ya casi desde el principio. Entonces, tienen que pelear de otra manera. Todavía más. Nosotras, cuando empezamos en los laboratorios, de verdad que no somos conscientes. Yo, de hecho, ni lo era. Cuando empecé a hablar de estas cosas, digo, ¿por qué va? Si somos todas mujeres. En mi laboratorio creo que hay un chico, el resto somos todas mujeres. Pero sí que es verdad que a medida que avanzas, las que van cayendo, sí que son más As compañeiras. Sí, las compañeras. Nese proceso de chegar a eses postos e demais, sentíchedes que había obstáculos, prexuizos, que non se vos facía tanto caso que respecto ao resto de compañeiros masculinos? Ou en xeral? A ver, bueno, claro, aquí hai que relativizar. A miña carreira laboral ten 6 anos, entón é como... E fai 6 anos xa se empezaba a falar un poquiño de según que cousas, entón é como, bueno. E tamén a miña carreira laboral foi na Facultade de Ciencias casi ao 100%, e as veces que saín da Facultade de Ciencias, que é na Escola de Camiños, fui a topar con xente como moi ben tamén, non? Como moi trabaxadiña, moi ben. Entón é como eu personalmente, dentro do ámbito universitario, que sí, pero como así grandes cousas que digas, madre mía, esto que mal, non? Sí que é certo que fora da universidade sí que atopeime en foros a nivel laboral que deixaron moito que desexar. Primeiro por ser muller, segundo por ter a idade que teño. Uh -huh. Moito paternalismo, moita condescendencia, moito tal. Pero é certo que dentro da universidade, como co grupo máis directo de persoas coas que traballo no día a día, a verdade é que non. Creo, insisto, que seguro que igual alguén dende fora ven e di, home, Yaiza, esto é moi bueno. Pois sí, pero a priori diría que non. Eso, unha vez que sales da túa zona de confort, sí, atopeime situacións feas, desagradables, bueno, sí, pasa. Bueno, estou máis ou menos de acordo con Yaiza no que di, é certo que non temos a mesma idade, entonces, claro, non é a mesma situación. É certo que cando eu empecé a estudiar, a maior parte eran, bueno, o que a mí me daban clase eran sobre todo profesores, era unha área que naquel momento, pois eso, había sobre todo profesores. Pero é certo que dentro do ámbito universitario non, polo menos no meu caso, non percibes tanto, o mellor, es, pois, unha diferencia de trato. Pode ser, pode existir, pero bueno, eu creo que dentro do ámbito académico, digamos, si existe, pois ao mellor son casos pois moi chamativos ou moi señalados, que teñen moita notoriedade, pero non sabería decir como, polo menos eu creo que aquí, claro, temos que falar da nosa experiencia, non creo que sean xerais. Fora do ámbito universitario, sí, fora do ámbito universitario, dependendo do ámbito no que traballes, dependendo de en que tipo de foros te teñas que ver con xente, sí que pode haber. E sí que é certo que, bueno, neste caso, creo que Yaiza máis eu estamos pensando pois nunha experiencia que ademais pasamos as dúas, que coincidimos as dúas, e que donde efectivamente enseguida percibimos que o feito de ser muller nese tipo de foros, bueno, pois era unha desventaxa porque era unha falta de, o sea, bueno, non sei, perdes como credibilidade, hai moito trato paternalista, explícanche as cousas, dinche, pois sí, é que da túa investigación os resultados van ser estes, e explícanche que é o que vas a atopar, e é dicir, non é realmente Pero non con estas formas, eh? Xa, claro, xa dito tamén. Bueno, non o din tan ben, eh? Non o din tan ben. Pero vale. Claro, é que aí xa depende un pouco da persona. Pero hubo personas que sí, mira, sí, claro, pero dentro, hubo moita xente que non. pero houbo xente que non. Efectivamente. Entonces, sí que é certo que hai determinados foros donde é máis difícil chegar. E o feito de ser muller pode ser un hándicap. Aí claramente. Teño unha investigadora que coñezo, unha compañeira amiga, que tamén o di, eu utilizo. En según que foros, ela utiliza o feito de ser la chica para conseguir cousas que mellor os homes non son capaces. E isto que estou dicindo pode sonar aquí como un pouco provocador, é certo que estou provocando como por como estou expresando, pero é lo que quere decir é que ás veces hai ferramentas de comunicación que ela utiliza como muller que lle facilitan chegar á xente. Non é tanto que ela vai a adoptar un papel ou no, é simplemente que ela ten ferramentas que sabe que compañeiros seus non teñen e ela sabe utilizar esas ferramentas para comunicarse mellor, para conseguir respostas, para chegar a obter información que ao mellor noutras canles ou, bueno, pois eso, compañeiros masculinos non son capaces. Entonces, é certo que dependendo do foro, pois sí, pode haber unhas diferencias claras entre homes e mulleres que en algún caso poden mermar a túa credibilidade ou incluso facerche sentir mal, pero eu xa digo, eu coñezo unha persoa que me di, no, eu normalmente son a interlocutora porque neste foro eu son capaz de chegar mellor que os meus compañeros homes e é porque eu son capaz de comunicar de outra maneira. Entonces, bueno, aí claramente ela ve unha ventaxa en ser muller. Perdón, é que estáseme ocurrindo así sobre a marcha. E non pensas que isto é pola capacidade, o sea, polo rol preestablecido que temos as mulleres de comunicar como dende a calma, a tranquilidade, non sei que, non é como outra cousa máis que temos que levar nós, que como temos que ser tranquilas e ser como comunicativamente máis, non sei, é que según estabas dicendo é como claro, ela consegue cosas porque non pone o puño encima da mesa ou non se cagan di, o sea, igual, sabes? Sí. É un privilexio que eles teñen que ao mellor nós non temos ou non temos tanto. Efectivamente, non sei, claro, aí tes toda a razón, porque isto pódese ver como unha ventaxa que ela ten por ser capaz de utilizar esas ferramentas, pero o feito de verse necesitada a utilizar esas ferramentas para, pois, bueno, tamén podemos decir si eso é unha desventaxa. Esta persoa que é unha investigadora e é moi boa, e sabemos de quen estamos falando, porque claro, porque nos movemos no mismo ámbito, pero é certo, no, pero é que é unha persona que traballa en contacto coa xente en colectivos moi masculinizados e é unha persona moi boa, moi querida, moi apreciada e donde ela ten, bueno, pois as ferramentas para comunicarse, pero non sempre é así. É dicir, pódeste encontrar tamén co contrario, co que decía Yaiza, con ese paternalismo, con bueno, xa che explico eu o que tes que facer, xa che explico eu o que como tes que facer, etcétera. Queres engadir algo ti? Sí. A ver, desventajas por ser mujer, yo creo que hay varias en varios puntos, al margen de alguna vivencia personal que me ha ocurrido como a vosotras, pues en algún congreso, cuando doy una charla que se nota cómo me hablan a mí o cómo hablan a un compañero, etcétera. Paternalismo, según qué foros también, como la ciencia es universal, pues al final estás con muchas culturas, mucha gente, entonces, bueno, pues hay de todo, ¿no? Pero al margen de eso, sí que me pasó una cosa que sí, bueno, la quiero contar y la quiero destacar. La carrera, como os decía, es larga, tiene etapas, en cada etapa te evalúan, entonces esas evaluaciones son muy exigentes, hay mucha competitividad, vale, y son etapas, como es larga, te encuentras en un momento vital donde ya pues, tienes tu pareja, tus hijos, etcétera, vale. Yo tengo dos en concreto, ¿vale? Cuando tuve al primero, estaba con una ayuda postdoctoral. La ayuda postdoctoral eran 3 años y al finalizar el tercer año te hacían una evaluación para optar a la siguiente etapa de tu carrera. Bueno, pues en esa evaluación, cuando iba a ser la evaluación, yo estaba embarazada. Bueno, pues menos mal que me enteré. Tenía derecho, por estar embarazada, a que me prorrogaran la ayuda. Pero si solicitaba esa prórroga, no podía evaluarme para la siguiente etapa, ¿vale? Renunciaba a esa etapa, a esa evaluación. Renunciaba a nada, o sea, yo no renuncié a nada, pero era así o elegías la prórroga por estar embarazada o no te evaluaban. O sea, que yo me enteré de casualidad de que perdía la evaluación y digo, no puedo perder la evaluación, yo no puedo desengancharme de la carrera investigadora, entonces renuncié a esa prórroga. Pero sé de compañeros, o sea, que no es justo, ya para empezar, que me hagan renunciar, pero sé de compañeros que no sabían esto, pidieron la prórroga y perdieron un año. Al perder un si conocéis la carrera científica, perder un año básicamente estar fuera. Entonces, al final, ¿quién se quedó fuera? Pues las que estaban embarazadas, ¿no? O sea, quiero decir, es una anécdota, pero de estas cosas hay muchas. Al final, insisto, el dinero es poco, las plazas son pocas y la competitividad es muy bestia. Entonces, al final, ¿por qué caen tantas? Porque hay una serie de impedimentos, pasa lo mismo igual con las estancias, parece una tontería, pero es obligatorio hacer una estancia de 2 años para poder seguir en la carrera investigadora. Y, insisto, es un momento vital donde pues igual no puedes irte 2 años porque normalmente los cuidados, tanto de, o sea, ascendentes como descendentes, recaen en nosotras. A veces no todo el mundo puede irse 2 años. Entonces, ¿quién cae nuevamente ahí? Pues de nuevo, entonces vas encontrándote cosas de por qué van desapareciendo las mujeres en la carrera. Eso al margen de que yo no tengo pruebas, pero estos estudios que hay de que a nosotras nos evalúan con más dureza los artículos, a nosotras los proyectos nos dan menos dinero, que eso empiezo a sospechar que sí, ya os lo digo, ahora que estoy en otro momento. No tengo pruebas porque yo no estoy en las evaluaciones, pero sí que ahora que veo las cosas de otra manera digo, uff, a mí me ha costado llegar mucho más esfuerzo y mucho más tiempo que otros compañeros que veo a mi lado que ni tienen mis años ni han gastado tantísima energía. Aparte de lo que comentabas, de que hay muchísimas tareas que nosotras tenemos que hacer a mayores, que yo entiendo que es una sobrecarga, ¿vale? Por ejemplo, estar aquí hoy en el Día de la Mujer y la Niña en la Ciencia, que se supone que ya estamos en la ciencia, ¿vale? ¿Vale? Pero aquí estamos las cuatro, ¿vale? O sea, bueno, solo lo digo. Vale. É que sí, totalmente. O tema dos cuidados é algo que quería tratar porque sempre recaen sobre nós. É moi complicado compaxinar as vidas cando tes que, por defecto, o tema de cuidados ti, tanto de maiores como cando eres nai e estás maternando e tes que facerte cargo dunhas criaturas. O que comentabas ti agora do teu embarazo, que fose un hándicap para poder continuar ti na seguinte etapa desa carreira, paréceme fatal, horrible. E segura, cando ti viches a luz, despois de estar de baixa por maternidade, por exemplo, como foi o regreso? Houbo algún... Porque todo pode ser, quero dicir. ¿Cómo fue el regreso cuando vi? A ver, yo no, o sea, la baja de maternidad yo creo que no la hice entera. O sea, porque efectivamente, es lo que digo, o sea, decisión mía, ¿vale? Pero, Xa, bueno. 4 meses parado. Pero no puedes parar. Exacto, O sea, es que a eso no me puedes refiro. parar 4 meses, ¿vale? Paras lo que puedes, perdón, paras lo que puedes, pero muchas veces parar implica te quedas. Entonces, a veces no podemos. También he de decir una cosa importante. Yo tengo la grandísima suerte y cuando hablo con mujeres que están en puestos igual ya un poco más altos de responsabilidad y demás, o que han llegado o que se han establecido, todas tenemos algo en común y es que tenemos a una pareja, a una familia, a un apoyo que nos ha ayudado o ha estado compartiendo con nosotros 50 o más del 50%. Pero eso É raro. Y no es justo, o sea, porque cuántas chicas no pueden quedarse, o mujeres no pueden hacer investigación por no tener ese soporte. Exactamente. Y no debería ser así. O sea, al final solo podemos quedarnos unas privilegiadas que hemos tenido una pareja perfecta o unos padres estupendos o algo. Eso no es justo. Vamos, creo. Sí, é que non é para nada Entonces, justo. mucha gente que no tiene ese soporte, pues no puede quedarse. Y es así. Y Eu no debería ser así. Eu quería facer unha pregunta que non sei se o sabes, pero sabes si isto cambiou? O sea, si a día de hoxe esta movida sigue sendo igual. Lo de la ayuda en concreto, sí, porque nos peleamos muchísimo por ello, porque coincidimos ese año tres personas, una de ellas era un hombre, por cierto. Lo que pasa es que el hombre, perdona, como el hombre solo tenía un mes de baja de paternidad, no le afectó en lo que... La otra persona y yo, o sea, bueno, y más, o sea, luego nos asociamos, montamos una sociedad y demás, nos peleamos y sé que en convocatorias posteriores sí que corrigieron el tema, pero bueno, cuántas cosas habrá. De hecho, o sea, por ejemplo, otra cosa que también hay en las convocatorias que suele afectarnos más a nosotras es que muchas veces quieren que las etapas sean seguidas, ¿vale? O sea, que acabes una y ya al siguiente año te presentas a la siguiente, al siguiente al tal. Si por lo que sea te bajas, por ejemplo, porque has tenido un niño y no has tenido la suerte de tener a alguien que lo comparte, lo tienes que cuidar, etcétera, etcétera, luego ya no reenganchas. Porque la mayoría de las convocatorias te dicen, no, en esta etapa te tienes que presentar si has finalizado la anterior etapa este año. Entonces, como ya has tenido un parón, porque yo tengo una compañera que le pasa, que tiene dos hijos y retomó la carrera tarde y ya queda fuera de cuanta ayuda haya para... Eso tampoco debería ser así, porque aquí, No. de nuevo, ¿a quién perjudica esto? É que son pequenas violencias que hai. Efectivamente, es que son pequeñas gotitas que luego te ayudan a entender toda esa, pues la tubería que gotea, ¿no? Que se llama, pues te ayudan a entenderlo, claro, empiezas a sumar y dices, claro, es que al final son muchas cosas que acaban, pues, perjudicando en mayor medida a nosotros. É que é moi forte que só aquelas que teñen a sorte, porque hai que dicir que é unha sorte de ter unha rede de apoio detrás familiar, ou de amizades ou o que sexa, as que poden chegar a acadar os seus obxectivos a, bueno, tanto a nivel científico como a calquera nivel. O que dicías antes da túa compañeira que utilizaba as súas ferramentas é que ao final temos, en moitas situacións temos que performar en ámbitos, bueno, nunha sociedade tan patriarcal, tan machista. Entón, ás veces performamos co obxectivo de poder salir un pouco por onde podemos. Eu, por exemplo,. Claro, vexo diferencias entre o mundo académico e outras ramas laborais polas que se podan ir. Igual por ser mundo académico hai máis conciencia das cousas, non o sei, pero a min xuzgáronme sempre moitísimo nos meus traballos e o meu ser. Eu son bióloga e parecía que non o era nunca. En traballos de campo, non me deixaban ir ao campo porque son muller, no, literalmente, ti tes te que quedar no ordenador redactando informes. Despois conseguir ir ao campo en situacións pois non seguras, eu comentalas, ningunearme, ti non te subiches a máis de 2 metros de altura, sen protección ningunha. Eu, vale, no, non me subí. E varias cousas así, que me xuzgaban por ser muller e porque son menos forte, claro. E despois, o meu valor como bióloga, a miña opinión, directamente, estando nun ámbito académico, que eu supostamente estaba aí para dar ese aporte que eu tiña, jolín, para eso estudei, non? Non preguntarme ou cando eu aportaba, conseguía aportar algo, ningunearme directamente ou explicarme as cousas ás outras personas. Entón, claro, no mundo académico pois igual hai un pouquiño máis de, non o sei, pasa como con todo, pasará así nalgúns sitios e noutros, pero sí que noto que eso, en outras vías laborais pois sí que non se me valoraba, non tiña credibilidade nunca, e tamén pola idade, porque son a nena. Entón, como son a nena, pois ti que sabrás, non? Non tes a experiencia. E ti crees, Paula, que porque é moi interesante o que decía Vanessa, pero claro, nese caso estamos falando do mundo académico, pero é casi a administración a que está forzando este tipo de problemas, etcétera. Sí, muchas veces son las convocatorias. Claro. Claro, non O que no se han parado a pensarlo, porque a veces claro. yo me he reunido con organismos para, mira, esto, perdón. Perdona que te interrumpa, que yo, o sea, sí que he ido a veces a las reuniones a decirles, pero mirar, con esto que ponéis aquí, yo quedo fuera. No, no puede ser, no, esto es una medida para que precisamente se prorroga tu contrato en el caso del embarazo, no se prorroga, no, esto es una medida. No, pero no te das cuenta que si no, no me evalúas ahora y ya pierdo el año que viene. Ah, pues ahora que lo dices, yo, o sea, nadie se ha parado a pensar en esto. Entonces a veces es una mala, que no, que pues eso, que no hay gente en el equipo que sepa. O sea, claro, que a se miña dé cuenta. pregunta, a miña reflexión era máis eso, si poderíamos a estas alturas comparar o que nos pasa respecto aos temas de normativas na carreira científica con o mundo laboral. Fora da academia. Fora da academia, quero decir. Yo Non sabería no lo decir sé, claro, si yo ahí no lo sé. Claro. Es que no sé. Si sigue sendo, a pesar dos problemas, unha situación pois máis ou menos igual, unha situación de privilexio, unha situación de desventaxe, realmente. Isto sería un tema interesante ao mellor Sí. para explorar, para ver, porque probablemente xa carreiras ao mellor en según que ámbitos profesionais que tamén se vexan truncadas e outras non, non o sei. Eu penso que o tema administrativo é un factor superimportante porque seguramente todas as cousas que están feitas de fai moitísimos anos, os procedementos estén pensados para o mundo, outra vez, no que vivimos. Entón, pasará a vos no ámbito académico, pasará noutras ramas laborais da ciencia e de moitas outras cousas. Entón, bueno, o que faremos será traer máis xente o vindeiro ano, repetir isto e ter máis perspectivas de isto, para ver esas pequenas violencias que hai que ninguén nota, pero que van mallando na nosa traxectoria. E falando de traxectoria, que antes de empezar o comentábamos, quería pasar á parte de a ciencia en España. A investigación en España, a fuga de talentos. Voy a volver a ver. Creedes que é un Unha realidade que marchemos de aquí para buscar oportunidades fora, os contratos pre e postdoutorais que? Basicamente, todas as becas que hai que cambiar o sistema científico. Así, a grandes rasgos. A ver, moitísimas preguntas en unha sola. Claro, é que Claro, eu fixen unha tese sin plantexarme en ningún momento ter unha beca predoctoral. O sea, eu estive todo o tempo contratada por proxectos, traballando en cousas que tiñan que ver coa miña tese e traballando en proxectos que non tiñan nada que ver coa miña tese. Entón, claro, para mí a primeira pregunta coas becas pre e postdoctorais é como cal é o obxectivo, porque eu non entendo moi ben cal é o obxectivo, non? Insisto, eu nunca tiven unha beca, nin intenté pedila porque sabía que estaba totalmente fora disto, pero polo que teño entendido, se evalúa o centro de excelencia no que estás. Se evalúa o grupo de investigación no que estás, que sexa multidisciplinar, que al final son un pouco Frankenstein, os grupos de investigación. O supervisor, o sea, se evalúan un montón de cousas que como, pero hasta onde eu sei, esta beca vanme a dar a mí para vivir durante 4 anos e poder chegar a fin de mes, por que se está evaluando? O sea, como que o último que se evalúa é a capacidade, o sea, o talento, bueno, non sei talento é a palabra, non? Como o que realmente vai aportar esta persoa á ciencia, coas súas capacidades, non? É como, esto non se evalúa. E o que sí que se evalúa é a túa nota da carreira, que non do máster. O, bueno, do máster moi pouco, pero bueno. Un nada. Vale. Aquí non vou hablar do meu caso persoal porque, bueno, o sí, non? É como eu non teño unha moi boa nota no grado. Creo que non é porque sexa parva, sinceramente, pero creo que cando marchas con 18 anos da túa casa a 300 km de distancia, tes outras prioridades na vida. E por moito que che digan con 18 anos, estuda que esto despois é como xa, bueno, eu estou aprendendo moitas cousas todo o tes máis tempo. cousas na túa vida. Claro, esto una. Despois, cousas que se me ocurren que tamén serán como unha clara desventaxa durante o grado, que ao final eses anos son o que determinan que ti despois, polo menos a túa parte, insisto, o que ti podes facer para que che den unha beca é ter máis ou menos nota no grado, non? É como, vale, non me parece o mesmo a xente que ten que traballar mentras ten que estudiar, que non foi o meu caso, pero hai moitos casos que sí, e entón é como, claro, pois igual o que ten que traballar confórmase con un 6, e o que non ten outra cosa que facer, pois pode ir a polo 10. Despois non é o mesmo que os teus pais che fagan todo, xa non digo que vivas cos teus pais, porque pois cos teus pais é que non che fagan nada. Claro, pero joder, que os teus pais che fagan todo, que teñas que cociñar, que teñas que limpar, que teñas que facer outro tipo de cousas, non? É como vanse xerando como mogollón de desventaxas ao longo do grado e cando vas a pedir unha beca predoctoral, de pronto evalúan de todo e o pouco que che evalúan a ti é como bueno, Defínenche unha nota. Claro, como, jo, igual teño outras aptitudes e moitas capacidades que podo aportar que non se están tendo en conta e que poden ser interesantes. Que isto complexizaría moito o sistema de dar becas? Dende logo, sí, seguro, pero bueno, entón volvo á pregunta do principio, cal é o obxectivo coas bolsas, non? Que é o que queremos realmente? Porque as bolsas pagámolas todas, eh? Que é diñeiro público, entón como cal é o obxectivo como sociedade? Que queremos fomentar? Que haxa peña facendo a tese e xa está? Ou fomentar que todo o mundo poda facer a tese? Ou fomentar que cheguen persoas con distintos perfís e con distintas aptitudes e capacidades a facer a tese? O sea, cal é o obxectivo, non? Como que para mí esta é a primeira pregunta con respecto ás bolsas. As postdoctorais, pois, non sei porque tampouco vou intentalo. O sea, hasta aquí. Non sei que máis preguntas había. Era todo un batiburrillo que se interconecta de Claro. Eso conecta co estado da investigación en España, o que se persegue con esas becas, a fuga de cerebros. Remato rápido. Despois, algo que comentabas ti antes é o rollo de ter que facer unha estancia de 2 anos fora sí ou sí, que como, ou sexa, eu entendo como a parte de é superenriquecedor ir a outros países, ver como traballan outros países, é superenriquecedor coñecer outras culturas, é super a tope con todo isto, o sea, fantástico. Eu fixen Erasmus, <laughs> quero dicir, a tope con esto, no? Pero, en serio é preciso que fagas o teu postdoc 2 anos xusto neste momento vital, que tamén coincide con outras moitas cousas, no estranxeiro, é como... Jo, eu teño compañeiras de traballo que xa coa súa praza e demais, vanse un mes ou dous a facer estancias fora, é como, esto é algo que podes facer como ao longo da túa vida. Podes facelo durante a tese de doutoramento, irte de estancia, podes facelo de postdoc, irte de estancia, pero é preciso que pases 2 anos ou 3 fora. Bueno, non sei, eu plantéxome isto, que igual sí hai cousas que non teño en conta porque tampouco cheguei a ese momento, non? Pero, bueno, non sei, como que faime que pensar. E claro, para mí isto deixa fora a toda a xente que decide que non é o seu momento ou que non lle apetece tirarse 3 anos fora ou que non pode, porque volvemos aos cuidados cara arriba e cara abaixo, non? Que de pronto te coincide aí con algo que non, e non, e xa está, e perdiste o tren. E xa voume callar, que calar un pouco que falen o resto. A ver, eu creo que todo o que está dicindo Yaiza, claro, desde a perspectiva de alguén que o está sufrindo, que está vendo pero é certo que o tema da infrafinanciación da ciencia e da precariedade na que en xeral nos movemos, o que fai é que cando hai dificultades, as persoas que teñen algunha desas dificultades o teñen máis difícil. Sí. Por ser muller e estar nun momento vital onde tes que tomar decisións sobre si queres ter fillos ou non, etcétera pois eso é unha. Evidentemente, despois pode haber outras desventaxes pois para xente que teña problemas económicos, de xente que non teña un respaldo familiar que poda manter isto, pero é certo que no caso das mulleres en concreto coincide con o que decía Vanessa antes, é un período onde tes que tomar decisións e é un período onde te podes encontrar moitas desventaxas. Eu penso que pode haber persoas, mulleres neste caso, que xa directamente renuncien a esa posibilidade precisamente por esto. E no meu caso concreto coñezo persoas que decidiron quedarse no estranxeiro pois porque a maternidade estuvo un pouco máis, efectivamente, había pois un respaldo maior, non había esta presión que decía antes Vanessa de pois eso, por o ano que ven xa tes que pedir esta evaluación ou esta convocatoria, o que sea. Bueno, había como uns períodos máis largos e, de feito, bueno, na Facultade de Ciencias sempre é coñecido o caso dunha persoa que sacou unha plaza na facultade e, aínda tendo plaza aquí, se foi ao estranxeiro a traballar. É dicir, que a pesar de haber chegado, digamos, a ese punto donde podes ter unha plaza pois, na universidade en Coruña, decidiu que tiña moitas máis ventaxes pois, de outro tipo vivindo no estranxeiro. E isto deriva, está relacionado moitas veces ca precariedade, ca pouca financiación normalmente que temos para a ciencia e ahora mismo esa falta de financiación que se traduce nesa competitividade elevadísima. Muchísimo. Que fai que, cando tes que tomar decisións, claro, tes que poñer nunha balanza moitas cousas. No caso das mulleres, pois temos algunha máis que poñer, creo que decía Vanessa. Eso pode en algún momento ser unha desventaxa moi importante. Se queres dicir algo, Sí. Claro. Por favor. No, a ver, yo creo que la primera pregunta era la situación de la ciencia en España. Podemos ir unha por unha. Vale. É que como No, voy a ser breve, solo por resumir. A ver, no es muy buena, ¿vale? La ciencia en España, la situación no es buena, es muy precaria. Yo creo que estamos mejorando un poquito por ver luz al final del túnel, pero sí que es verdad que la inversión que se hace en ciencia en España es bajísima, es muy por debajo de la media europea y bueno, nada que ver con países tipo Estados Unidos o demás, que bueno, ahora no están muy bien, pero <laughs> hacían buena inversión en ciencia. Entonces, claro, esto se traduce en cosas que ya se han comentado, ¿no? Pues muchísima precariedad, mucha desigualdad, la gente que no tiene apoyo familiar o que tiene que irse a estudiar fuera de su ciudad es la primera que cae, claro, no puede afrontar. Luego, no solo es falta de dinero, es falta de dinero y muy mala gestión del poco dinero que hay. Porque, por ejemplo, en las convocatorias que van saliendo, incongruencias del estilo de, pues si yo acabo mi máster ahora y la siguiente etapa es la tesis y necesito la ayuda para la tesis, la convocatoria de la ayuda para la tesis te sale en junio y el máster acabó, o sea, en abril, por poner algo, y el máster acabó en junio. ¿Qué hace esa persona de ¿no? De abril a junio. Y luego tardan 8 meses o 10 meses o un año en resolver una convocatoria. Entonces, ¿cómo puedes tardar un año en resolver una convocatoria que hay muchísima gente esperando por ese dinero para vivir, para comer? O sea, no es solo falta de dinero, es que aún encima el que hay, pues mal gestionado, porque bueno, muchas veces pues su sueldo no depende de ello, entonces tienen a la gente esperando pues el tiempo que haga falta, ¿no? Entonces, bueno, yo quiero pensar que vamos mejorando poco a poco, pero vamos, ¿y por qué hay fuga de cerebros? Porque en cuanto vas fuera, y los que hemos estado fuera, ¿verdad, María? Y vas por ahí y te dicen lo que hay fuera y lo que ganas fuera, dices, a ver, mucho tengo que querer yo a mi tierra para volver, porque es verdad, o sea, es un estatus social y un sueldo y una comodidad que no tienes aquí. Los que volvemos, bueno, pues por otras cosas, ¿no? Familia o normalmente por familia. Pero, y luego como anécdota, mira, ahora que dijiste lo de las estancias, toda la gente, las personas que conozco yo, cuando nos vamos las mujeres, nos hemos ido solas, las parejas quedaban aquí. Los investigadores masculinos que se van, Sí, la pareja se va, que normalmente la pareja, normalmente no, pero hay muchas parejas que también ella es investigadora o lo era, pero se va con la estancia con él. Y hasta ahí. O sea, y hasta ahí. Pero bueno, sí, o sea, es complicado. Lo de la ciencia en España es complicado. É que a min paréceme. Ay, otra cosa, perdón, que Di, di. perdón, pero es que se me olvidó otra cosa. En lo de la mala gestión, el efecto embudo. Las convocatorias, por ejemplo, las predocs tienen, pues imaginaros, yo creo que la última FPU, que eran las del ministerio, creo que eran 800 o 900 plazas, pero la siguiente etapa igual son 200 o 300, ¿vale? O sea, hay un embudo, pero eso es todo falta de financiación, porque podrían haber muchas más plazas, pero. Y luego otra incongruencia en las bases, que no sé si sigue habiendo, pero por ejemplo, en la primera etapa de postdoctoral, que eran las Juan de la Cierva, que no sé si siguen habiendo ahora, las Juan de la Cierva son según te doctoras, o sea, perdón, sí, según defiendes tu tesis, la primera etapa de formación postdoctoral, puedes pedir una ayuda nacional que se llama Juan de la Cierva. Esa Juan de la Cierva te incluye los 2 años de estancia estos que tienes que hacer, pero la Juan de la Cierva te permite hacerlos en España. Mucha gente los hace en España, pero la siguiente etapa, que es la Ramón y Cajal, si no te has ido fuera, ya no te vale. O sea, esa incongruencia de decir, pero entonces, ¿por qué permites hacer una estancia de 2 años en España si luego me vas a penalizar en la siguiente etapa? O sea, a eso me refiero yo con hay que revisar bases de muchas cosas. Bueno, perdón, ya. No, no pasa Es nada. que me vengo arriba. É que a min alucíname a cantidade de barreiras administrativas que hai para conseguir uns poucos cartos poder seguir adiante e os poucos cartos que se invirten en ciencia aquí. A min presentóuseme a oportunidade de seguir esa vía de investigación tarde, uns meses, porque cando estaba aí a decidir o meu camiño, o meu titor de TFM, pois dicíame, veña, eu, sí, pero non sei, porque me asusta un pouco todo isto, porque tiña unha compañeira que estaba nelo, con todos os procesos das becas e da incertidumbre de saber se iban ter cartos para seguir ou non, a min asustábame. No momento non me puiden meter porque o grupo non tiña cartos, xa non lles daban máis, e a maneira que eu iba a ter de seguir, que non chegou ata 4 ou 5 meses despois, era cun contrato de 3 meses que despois a ver, e fora de España. Bueno, na península igualmente, pero entón, claro, eu dixen, bueno, pois ao mellor se se houbese presentado antes esa oportunidade, a seguía, non sei, puntos de inflexión, como di Xaita. Pero asustábame bastante todo o tema desa incertidumbre que a sigo tendo na miña vida. Eso claro está, pero. A ver, é certo que eu, bueno, quero decir unhas últimas palabras porque teño que marchar antes. É certo que este problema da incertidumbre, este problema de que os momentos decisivos na ciencia nos coinciden con un momento vital a nós, nas mulleres, nos que temos que tomar decisións moi importantes, eso claramente supón unha desventaxa. E mentras non haxa unha financiación máis xusta, e o que di Vanessa, e unhas convocatorias realmente un pouco pensadas, sempre vamos a ter ese problema. Eu creo que eso, desde logo,. En maior ou menor medida, pero vai levar a que haxa xente que teña que tomar unhas decisións ou outras. Nada máis. Bueno, pois eu sinto, téñome que despedir, porque me teño que ir antes porque non vivo aquí en Coruña. Entonces, nada, un placer haber estado aquí. Coñezo, o sea, vexo moitas caras coñecidas, <laughs> así que un placer volver a ver esas caras. Moitas gracias. Moitas gracias. Ah, vale, presentación. Sí, bueno, se non queres, non. Vale. Contento que estoy aquí estratégicamente por la cámara. As esquinas sempre reconfortan. Es por no ver la cámara. Ah, está aí. Bueno, pois por ir rematando, falar un pouco do futuro. Vou repasar as miñas preguntas porque tendo a divagar. É que son moitas. Que importancia credes que ten isto que estamos facendo hoxe, por exemplo? Divulgar e darlle visibilidade a todo isto para fomentar o camiño das mulleres na ciencia. Moito. <clears throat> Sí, a ver, importancia ten eso, dende logo, o sea, xerar espazos nos que se poda falar e falar comodamente, traer experiencias, o sea, como creo que é importante, pero canto serve? Claro, uno canto serve e dous, eu quero coller un pouco o que comentaches ti antes, é como, xa non é canto serve, es que para mí, ou sexa, para mí non serve de nada si as que estamos aquí estamos xa concienciadas. Xa. É como, a ver, <laughs> quero decir, que estamos cambiando? É que aquí hoxe ven xente que está interesada. Claro, entón é como, o que decías ti antes, que como é que estamos aquí, o sea, quero decir, o feito de que haxa máis mulleres na ciencia, e vou ir máis alá, o feito de que a ciencia sexa diversa en cuanto a xénero, sí, o sea, pero non son mulleres, que teñamos máis disidencias, que haya, teñamos presencia de outros países, de outras culturas, porque ao final a ciencia faise principalmente no occidente, entón, é como o feito de que consigamos que a ciencia sea plural e diversa, que consigamos que, bueno, pois como captar todas estas visións dende distintos sitios, do mundo, da vida, me refiro, non? Como, esto é interesante para todas las personas, incluídos os homes. <laughs> Entón, como, jo, por que sempre temos que ser nós as que venimos aquí a facer? O sea, de feito, cando me contactaste para esto, foi la de, sí, e xusto veño de facer outra cousa da cuota, porque como é 11F, e hai que facer outra cousa, porque hoxe acordaste de que tes mulleres traballando na ciencia, É non? como que hai que cumprir. Claro, entón, é como sí, moi guai facelo, pero uno, non é como a data e hai que cumplir pola cuota, dous, ata que punto isto é como seguir sobrecargándonos máis a nós, porque como, claro, e hai que facer que haya máis mulleres na ciencia, e como se fai isto? Pois imos aos colexios, e imos aos institutos, e imos tal, quenes? Nós, outra vez. E además de toda a parafernalia de cousas que tiñamos que facer, de investigación, de docencia, administrativas, de cuidados, de non sei que, de non sei canto, de pronto tes que vir a... Que estuve encantada de estar aquí, eh? <laughs> A verdade. Es que te salió de la... Estuve encantada de estar aquí. Pero, claro, de que sirve? De nada, si as que estamos aquí somos xente que xa estamos totalmente concienciada de esto, non é como... Que é importante? Sí, que convencimos de algo a alguén que non supereis antes de entrar aquí. É que non temos que facer o traballo nós. O non só nós. Cómproche o non só nós, sabes? Non só nós. Bueno, non sei. Xa está. Perdón pola visión negativa de todo isto. <laughs> Sorry. No, yo la comparto bastante porque yo sí, o sea, bueno, participo en muchas de estas actividades, no solo colegios, charlas, coloquios y demás. Además estoy en varias asociaciones, soy bastante peleona. Digo, ya que yo llegué, por lo menos <laughs> intentar que facilitar las cosas a los demás. Y sí que es verdad que la gente que asiste a estas cosas suele ser la gente que ya sabe el problema y que ya, o sea, forma parte incluso de la solución, pero los que no están, o sobre todo ellos, que yo creo que muchas veces ni son conscientes de lo que pasa, o no les importa, lo cual es más grave. Pero yo creo que muchas veces es una falta de o sea, no que no les importe, sino que no se dan cuenta de esto. Entonces es una pena. Yo sí que he estado a veces en foros de decir, jo, es que qué bien vendría que esta charla espectacular que acaba de dar esta persona la escucharan cierto grupo de gente para que abrieran los ojos, porque luego hacemos yo qué sé, yo estoy en un comité de igualdad de mi centro de investigación y luego se hacen medidas y oyes por los lados, ay, es que esto es una tontería, ya ves, en un punto no sé qué, un punto, esto al final los perjudicados somos nosotros. Digo, A esta gente es a la que habría que ponerle según qué charlas o según qué cosas para... Y sobre todo, lo que decía ella, que yo creo que, ya hablo sobre todo de hombres, pero hay mujeres que también, el darse cuenta de por qué es importante que estemos las mujeres en ciencia. O sea, es fundamental. O sea, porque no se tiene la visión completa del problema o de lo que está pasando si no tenemos todos los ojos mirando. Y eso, por ejemplo, en mi campo, que soy de la salud, ¿cuántas enfermedades no se han estudiado o van tarde porque no había mujeres en ese momento que dijeran, oye, es que hay que... Simplemente es alguien que mire la vida de otra manera. Entonces, para abordar problemas que son comunes, pues como el cambio climático, como, yo qué sé, el hambre, etcétera, pues se necesitan cuantos más ojos y cuantas más manos mejor. Y yo creo que eso es algo que no llega aún a la parte, yo sobre todo ya digo, a la parte masculina, que no se dan cuenta pero qué va, si hoy en día es todo igual para todos, incluso tenéis normas o leyes que os favorecen más, que os dan un punto extra si diriges tú el proyecto. A ver, esto es no entender muy bien lo que está pasando. Pero bueno, yo seguiré predicando en el desierto mientras me deje. É importante predicar, pero supoño que chegará un punto que sempre vas con ilusión e ánimo e ganas de loitar, pero chega un punto que como é que de que está servindo isto que estou facendo? Temos unha coñecida que iba a estar hoxe aquí, pero non puido porque xa tiña outra charla á mesma hora noutro sitio para falar destes temas. Esa muller todos os anos fai unha ruta e vai repetindo a súa historia unha e outra vez, unha e outra vez, é como estamos poñendo toda esta carga de traballo sobre nós cando igual hai que mirar outras vías para poder chegar á xente. Hoxe aquí hai catro homes. Bueno, cinco. Pero hai catro homes que viñeron que xa están... Pero Son muchos más Sí. de los que me suelo encontrar yo, ¿eh? También os lo digo, gracias por... No, de verdad. Sí, os lo digo de verdad. Cuando organizas una cosa de estas, normalmente el público es femenino. Totalmente. Sí. Eu estaba mirando, según se ían apuntando, a ver cantos, sí, a ver cantos hai. Reflexionando así un pouco, non é por poñernos o traballo a nós outra vez, pero Perdón, voy a hacer un matiz. É dos chelos tú e dos trouxenos. Entón, xa. Perdón, pero é como... É que sí. Bueno. Cousas que pasan, pasas que cosas. Quero dicir, sí. Perdón que te corté. Non, pero eu pensei, no dixen, jo, é que se non chega a vir o meu compañeiro, o seu irmán, que están interesados nisto, e non traes ti aos teus amigos, non iba a haber ninguén aquí Sí, non por motu propio para escoitar esta chapa tan interesante. De feito, intentamos traer outro e non quiso vir. Directamente. Xa. Chegou ata a porta. Xa. É que podemos facer? Non é para ponernos traballo a nós, pero dende onde hai que empezar? Porque eu nas aulas, dende pequenos, claro que sí, hai que tirarlles por aí, pero agora nas aulas, por exemplo, é todo super complicado. Cada vez estánse volvendo a predicar valores tremendamente horribles da época franquista entre os nenos, porque guai, Franco mola, bueno, pues estou dicindo esto. Vaya corte, bueno. Perdón, Manu. Non me menciones a mí, sí. Non me metas no lío, tamén. Bueno. Valores tremendamente fascistas e machistas e racistas que fai todo moitísimo máis complicado. Entón, non sei, a min desanímame un pouco nese sentido, porque pensas que nas aulas cos máis cativos é por onde hai que empezar, pero é que o panorama que hai é bastante desolador nese sentido a nivel educativo. Pero bueno, quería... Sí. No, digo que sí, que tienes razón, pero precisamente por eso yo creo que no podemos dejar de hacer cosas como esta. Sí, eu O sea, pero sí que es verdad facendo, que supone una carga de trabajo Exacto. impresionante. O sea, porque yo os digo, yo suelo participar y es que es, o sea, sí, trabajo, tiempo y demás, sí. Que eu estou super contenta porque estamos aquí. Ay, tiene, sí. Todas. Una pregunta, Claro. lo que quieras. Gracias, te agradezco. Que creo que con este tipo de charlas, eventos, o que sexa, pódese dar por feito, cando o ves anunciado, que precisamente é como feito por e para as mulleres. Quero dicir, ti se ves un cartel, por exemplo, se fose de a muller racializada na ciencia, o colectivo LGBT na ciencia, pois igual dis, va, isto non ten que ver comigo. Al final, como vai de igualdade, claro que inclúenos a todos, pero como tamén hai moita xente que erróneamente pensa, ah, feminismo, isto é pas mulleres, sabes, como non ten nada que ver comigo, pois por eso non van a asistir os homes a este tipo de eventos. Non sei se esto pode ser un arreglado con una, no sé cómo chamarlo, un marketing diferente, diré. Podemos poner camión, Asterisco. Sí. Que conste que estoy Hoy- súper de acuerdo contigo. Y de hecho yo sugerí en mi asociación varias veces que pusieran títulos de charla diferente, como muy atrayentes y más para hombres, y una vez dentro ya cerrar la puerta y escucháis lo que... No, hombre, no tan así, pero sí que yo sí creo que el título es un, o sea, no un error, pero un mal enfoque. No, claro que quiero decir, feminismo e igualdad, pero como a xente non lo sabe, Pero ou ya, non quere pero hoy en saber. día además muchas veces ya genera rechazo. Ya solo el hecho de feminismo, pa. O sea, como además estamos tendiendo a extremos, pues... Claro, entonces yo creo que habría que poner... Guai, guai. Solo quero comentar unha cousa, porque estabades dicindo de que ao mellor isto non resulta útil porque os que vimos aquí xa estamos como moi concienciados, pero a mí, por exemplo, todo o que comentaches, Vanessa, pareceume superinteresante porque eu non estou posta no mundo da investigación, sí que fixen bioloxía, pero cando acabei son profe de secundaria. Entón, claro, moitas das cousas que comentabas, das axudas e tal, nunca me parara a reflexionar sobre eso, non pensaba... Pues o sea, non era es un mínimo, de lo que... Claro, claro. Entón, esto me parece... Este tipo de charlas sempre son moi útiles porque nos dan como unha visión do que pasa dentro do mundo da ciencia, pois que non estamos nela. Sí que estás. Bueno, pero... Sí, a ver, eu, o sea, xa, a ver, eu non quería tampouco dicir como que non sirve para nada, que eu o que dis de que participase moito, eu tamén, chámasme para, o sea, que sí, que creo que é importante. A mí encántame facer esto. Que hai que seguir facendo, Claro. que é importante tal, pero sobre todo é como máis a reflexión de, jo, é que non chegamos onde hai que chegar, non? Porque, guai, e todas sacamos algo, eu tamén saquei moitísimas cousas que non sabía, non? É como, é enriquecedor ter estos espazos, falar destas cousas, poñerle nome, e compartir experiencias, non? Pero, claro, é o rollo de, jo, ao final é que non estamos chegando a onde temos que chegar. Non sei, como volvendo un pouco aos datos que sacabas ao principio, eu lin como moi rápido aquel informe, non? E era como, sí, que nas carreiras, sobre todo nas de ciencias da saúde e medio ambiente e tal, que non é casualidade, porque isto está ligado aos cuidados, entón, de algunha <laughs> maneira, entón é como, de pronto hai máis mulleres nos grados, nos mestrados, pero, sin embargo, sí que sigue habendo como este rollo de quen consigue as prazas de titular, quen consigue as prazas de catedrático, todo isto, sigue habendo como un desnivel grandísimo. Entón, como, por que non están aquí todas estas persoas? O que dis, no? De quen está en eses quen dá esas axudas, esos tal, que decide para quen vai a pasta, non? Esa xente, por que non está aquí? Eses señores, por que non están aquí? Exactamente. ¿No? E como... Pero bueno, sí, o sea, que era como por dar a visión como máis negativa, eh? Pero claro que estou de acordo con que esto ten sirve para algo e temos que seguir facendo. Aínda que só sea para desahogarnos, ¿no? Pero para algo sirve. <laughs> Entón, ben. Eu, de feito, xa que falabades do marketing, do título, e demais, dubidei bastante no título que lle puxen, porque ademais puxen feminismos para abarcar todas as vertientes do feminismo, e dubidei, porque dixen, claro, van ver feminismo e ciencia, e igual non ven ninguén que se teña que concienciar. Pero dixen, bueno, a min gústame, así que vouno poñer. <laughs> Pero bueno, sí que é certo que hai que facerlles unha pequena <laughs> trampa de algún xeito para poder chegar. Ou igual non ser tan evidentes con lo que el tema de la... Más que nada con una puntualización, sobre todo con el tema de los adolescentes en secundaria y demás. Yo soy bióloga también, pero yo además de eso hice también una FP. Una FP en la que, quieras o no, hay gente que... Yo tenía compañeros desde que tienen 55 años a que a lo mejor tengo compañeros que recién acaban de salir de bachillerato. Y sobre todo yo creo que tiene que ver mucho como lo que decía Luis con el tema del marketing, y es que hoy en día, por ejemplo, muchos de los valores que son más, pues eso, más fascistas, más machistas, más todos en contra de temas de igualdad, no son tan, ¿cómo se dice?, en tu cara, por así decirlo. Son con ese marketing de, bueno, lo típico que sale ahora de, pues, esas lo que llaman como manospheres y te disimulan todo como diciendo, esto no es nada, esto es que tú tienes que conseguir tu energía femenina, tu energía masculina y, no sé, y cosas así, que eso realmente a los adolescentes les entra muy fácil, porque entre las redes sociales, que son todo cosas súper rápidas, el espacio de atención lo tienen cortísimo. Yo me he encontrado en mis clases de la FP comentarios que de decir, me voy a callar porque es que como hable aquí va a reventar todo. Pero con ese tipo de cosas, que yo creo que es también, sobre todo con el tema de las chicas en la ciencia, yo tengo un claro ejemplo en mi casa, mi hermana es doctoranda en ingeniería, en base a ingeniería industrial. Yo me acuerdo cuando ya recién había entrado en la carrera, eran 150 personas y había 4 chicas, de 150. Entonces, era una absoluta locura. Y no era solo, además en las aulas, que en esa época, bueno, mi hermano no es que tenga muchos años más que yo, pero tiene 31, y ya cuando estaban en las aulas tampoco se les fomentaba muchísimo el tema de una chica en ingeniería. Incluso tuvo un profesor, mira, además es que yo también lo tengo porque a mí me hizo más o menos lo mismo, un profesor que le dijo, oye, Lauriña, mira, mejor no te metas en ingeniería porque no vas a ser capaz de sacártela. Y es decir, ¿what? O sea, ¿cómo es esto? Y yo creo que es principalmente mucho eso de cuán fácil te meten esa información un poco con el tema de, pues, marketing. Eso de qué cosa entra más fácil, qué cosa no entra tan fácil. Y hoy en día muchos de los chavales, en cuanto ven ese feminismo, que si no sé qué, ya les causa mucho rechazo. Sí. Yo lo he visto de compañeros míos, incluso haciendo prácticas en la FP en el propio hospital, en el que las técnicos de laboratorio es el 99,9% mujeres, se ve. Incluso personas que son mujeres, que en teoría tendrían que, bueno, defender un poco lo que también ellas tendrían que tener en la misma igualdad de condiciones y no tienen. Pero eso. Respecto a lo que estabais hablando de que las personas que estamos aquí somos personas que ya estamos concienciadas, o sea, me parece que eso va a pasar en general en todos los ámbitos, porque una persona que no está, que ve la palabra feminismo y le dan escalofríos, no va a venir, porque no va a venir porque no va a gastar su tiempo en algo que considera una estupidez, no va a venir, si viene, o sea, lo que vendría a enfrentarse a todas las personas que estamos aquí, o sea, sería una persona que igual no está, no sé, claro. Entonces, yo creo que la única forma de incluir a personas en general en debates o en charlas que no estén necesariamente de acuerdo o que estén en un punto medio sería si a lo mejor hubiera dos posiciones, una posición más conservadora, una posición tal, o claro, ahí le estarías dando voz a personas que igual no quieres darle voz. O a lo mejor, yo que sé, que venga el decano de no sé dónde, que sea un señor barbudo con... Bueno, pero es que, a ver, yo no me imagino en este espacio a una persona, ni a un señor de la administración que se encargue de gestionar becas, ni a una persona que diga ni machismo ni feminismo, igualdad. Entonces, entonces, al final, cuando creas este tipo de espacios, ya sabes que van a venir personas que ideológicamente están alineadas con ellos. Entonces, me parece muy difícil generar... De hecho, cuando Yaiza me dijo que iba a irse a hacer esto y tal, mi pregunta fue, ¿debate de qué? O sea, debatir, o sea, contar experiencias me parece súper interesante, o sea, me ha parecido súper interesante, pero ahora debatir, Yo estoy totalmente de acuerdo con lo que habéis dicho todas, yo creo que todos estamos súper de acuerdo y es que no me imagino que se pueda generar un debate, porque es como para todos cae de cajón. Ya está. A ver, eu tiña esperanza de que aparecese un señor, porque sempre pasa, a min pasoume un par de veces en charlas de este tipo ou de outro, de que aparecía aí un bot a dicir cousas, pero sí, é certo que non van vir. Para o próximo ano, se o repetimos, vou poñer outro título, para ver se conseguimos encerrar alguén, pero é que eu esperábame isto, que viñera todo xente guai a falar aquí e xerar que podía ser tamén que nalgunha cousa Desintiese alguén. Sí, totalmente, quero dicir, aquí estamos para falar, para dialogar e debatir as cousas e xa está, porque podemos ter distintos puntos de vista neste mesmo aspecto, pero sí que me esperaba que iba a ser todo bastante llano e bonito. Sí. Pero bueno, por ir rematando xa, imos facer algo así para con máis optimismo. É a típica pregunta que se fai sempre de que consello ou que frase así un pouquiño motivadora gustaríamos dar para o camiño das mulleres na ciencia en xeral. Se dis para unha rapaza de bacharelato para animala a que escolla un grado de ciencias, é o mismo que preguntou Damián por redes, e así se solventamos. No. Pensar, no. No, teño que pensar tamén, sí. É moi difícil esta pregunta. Sí, a verdade é que sí. Aínda que se fai sempre. A resposta rápida para mí sería foi unha FP, pero quero reflexionar un poquiño máis, non é como Eu é algo Bueno, pois entón no, retira. Non, pero iso é algo que eu me plantexei, porque cando estaba no instituto, o FP era algo como, oh, como vas facer sí, un FP? Sí, eu sí, estaba máis perdida que un pez, xa vos lo dixen, e cando rematei o grao, houbo un día que me fixeron unha enquisa de satisfacción, e preguntáronme, volverías facer así? Eu dixen, pois no, igual facía un FP antes para encontrarme un pouquiño e despois igual sí que remataba facendo bioloxía, pero bueno, probarías. Sí. No, era broma, o sea, xa non. De feito, para mí sería como todo o contrario, non? Si, o sexa, e agora vou falar dende o meu privilexio, non? Porque como o que vos comentaba, eu non teño unha boa nota na carreira, tardei 6 anos en sacarme a carreira, e aínda así, chamei un día ao despacho de María, e unha cousa levou a outra, fixen o TFG con ela, despois, a raíz de eso, empecé a traballar nun proxecto moi pequeno de 3 meses que tiñan aí e non atopaba ninguén que quixera currar 3 meses a tiempo parcial cobrando. Pero como, vale, sí, claro, adiante, eu, jo, como que ao final vas enlazando unha cousa con outra, despois o máster, despois chegou outro proxecto, despois tal, e ao final é como, levo 6 anos vivendo de isto. E jolín, e si eu, que non fun a estudiante máis destacada, pero por moitísimo, que además eso, como que, jo, bueno, non sei, que teño como moitas limitacións, teño como moitos defectos, como todas, non? Pero como a nivel académico, sobre todo dende o que se valora dende un punto de vista da carreira de investigación e demais, como é como non encaixas aí, tiven a oportunidade de estar moito tempo traballando e vivindo desto, non? E eu lembro moito cando dixen que quería estudiar bioloxía, como que miña nai e outras persoas como decían moito, pero bioloxía para qué? De que vas a vivir, non? Este rollo de, bueno, de bioloxía. E como, bueno, pues eu hasta agora conseguín. Entón, si tivera que dar un consello agora a unha rapaza de instituto, tampouco lle querría vender el rollo de, bueno, si te gusta, sí que é o teu sono, porque entón vas a conseguirlo, o sea, non, porque tampouco vai por aí, non seamos naíf ni meritócratas, é como é un camino difícil, pero supoño que como todos, Hai cousas que che van a gustar e outras que non che van a gustar, pero supoño que como en todas partes. O único que che podo decir é que fagas o que sintes que agora tes que facer. E dentro de 10 anos igual miras para atrás e che equivocaste en todo, pero pois xa farás outra cousa, non? Como non sintamos que é como a túa maior decisión da túa vida con 18 anos, é como, bueno, tomaches esta decisión, saíu ben, guai, non saíu tan ben, tamén está ben, atoparemos outra solución, non? Penso que lle diría esto. A ver, es que es muy difícil porque depende muchísimo, pero yo creo que lo que le diría es que, un poco en la línea de ella, que no va a ser fácil, pero es que nada es fácil. O sea, es que es la ciencia o cualquier otra cosa. Si quieres ser cantante, pues me imagino que lo tienes más difícil. Entonces, pues que elija algo que le gusta, que le llene, que eso siempre te ayuda a pelear más, porque vas a tener que pelear, elijas lo que elijas. Que se esfuerce, que se rodee de gente que le apoye y le valore, eso también vale para chicos, para chicas, y luego, pues sí, que se permita pues igual fracasar, o sea, que te puedes exigir, pero también te puedes permitir, pues bueno, no acerté, pues vuelvo a elegir otra cosa. Y luego en el caso de la ciencia, que eso, como es, ay, no sé qué iba a decir, se me fue la idea. No, iba a decir que como es tan larga, algo iba a decir, pero se me ha ido. Que igual te hace perder un pouco a esperanza por ser tan larga ou algo así. Ah, sí, gracias. ¿Ves? No, que precisamente como es tan larga la estabilización, que no disfrutes solo de la meta, que disfrute también del camino, porque si vas, eso, disfrutando cada etapa, pues la tesis, pues la disfrutas y luego no sale, pues oye, eso que te llevas. Y la postdoctoral, pues en el extranjero, la disfrutas, que luego no puedes seguir, oye, pues hasta aquí. Entonces, en este caso, supongo que en otros caminos también, si son así de complicados, pero en este, sobre todo, que lo que elija, pues que saboree cada etapa, sí, no solo piense en la meta, pero la meta tardará en llegar. Si llega. Si llega, efectivamente. Entonces, si solo vas a por eso, al final vas a sentir que has perdido 15 años, 10 años o lo que sea. Entonces, si lo has disfrutado, no. Pois eu tamén dicir o que diría é que se teñen esa curiosidade, que busquen apoios. E se teñen a sorte de ter unha familia que as apoia, que as axuden a buscar cousas. Se non é cunha profesora ou un profesor no instituto, pois non sei, hai mil cousas, está Hábitat facendo mil cousas, e hai un montón de talleres todo o tempo, de ferias científicas e demais ás que ir, entón que busquen apoios e saídas para ir descubrindo se irían por aí. E xa está. Yo creo que lo de asociarse también en etapas un poco más avanzadas es bastante fundamental. Sí. Porque encuentras, aunque solo sea consuelo o compartir vivencias o lo que sea, y te anima. Sí, é que esto mesmo... Sí, terapia. Exactamente. Esto é un grupo de terapia, realmente. Bueno, pois sí. Vale. Sí, claro. Ah, primero, simplemente agradeceros y referente a lo que comentabais antes de que queríais tener aquí a alguien para intentar convencerlo, bajo mi humilde opinión, yo tenía miedo que viniera alguien porque convencer no los vas a convencer. Y lo único que van a hacer aquí, va a venir seguramente, es a perturbar el buen ambiente y que generasteis aquí. Entonces, yo primero agradeceros que hayáis venido, que no tener por aquí ningún hater que nos viniera a perturbar esto y que, sobre todo, que yo con lo que me quedo con esto es que lo que hay que hacer es unirse y seguir uniéndose, y eso lo conseguís con esto que habéis hecho hoy aquí, y que sois la prueba palpable de que a nadie se le puede decir lo que no puede hacer cuando estén empezando. Lo habéis dicho porque ha surgido por comentarios de que han dicho, que le han dicho a peques, ¿no? De no hagas esto, pues cuando os digan eso a alguien, que lo haga incluso con más fuerza todavía. Y eso es la prueba vosotras, vamos, todas. Pois eu agradecervos a todas as que viñéchedes, a vos, a María tamén que xa marchou, porque iso, aparte de que me facía moitísima ilusión a mí personalmente, pois traer isto aquí a Hábitat. É guai, basicamente, non vou buscar palabras máis elocuentes. É moi guai ter este espazo aquí para facelo e que viñerades vós, así que moitísimas gracias. A ti. E agora, se tedes algunha pregunta, comentario ou o que sexa, tedes frío xa. Se queredes comentar algo adiante e despois, por favor, hai biscoito. Collede que está moi rico. Algunha cousa que engadir? Está todo dito. Bueno, todas convencidas. Pois, moitas grazas. Venga, despedimos con un aplauso, otro aplauso, venga, va.